Moi boa tarde, miña querida xantiña. Como sempre me pasa a min, teño que confesar que penso que non fixen outra vez algo ben e que lle din a algo que non é como tiña que ser, porque volvín a iniciar como de unha maneira moi rara. Isto foi raro. Así que gustaríame saber se estades aí, ídeme falando, porque non sei por onde andades, son as 7. Sí, a ver, a hora é a correcta. Pode que non se mostren algún mensajes. Aí estamos. Sí que estades, home, pero sí que estades aí, pero como non ibades a estar logo? Xa sabía que tiñades que estar, pero eu non estaba segura, nunca estou segura de que tía facendo ben estas cousas, que a min... Que tal, Marta Puga, Concha, Paz, Meli Paz? Hola, que tal, Meli, que tal, hola? Meli Estrada, desde a Coruña City, moi boa tarde. Que che de Melis, 3 Melis seguidas. Buenas tardes desde... me levanto os mensajes, entrou de repente 50 personas a escribiren aquí. Eu pensando que estaba sola, vamos a ver se hai 50 personas aquí escribíndome, non me dá tempo a ler todos os solas. Juan Antonio Boullosa, hola, hola, son María, chámase Juan Antonio, pero dime que é María, entonces, pois eso. Hola desde San Cristóbal de Sea, de Ourense, moi bo pan o de Sea, Belén Vázquez. Alfonso, boas tardes desde Vitoria, que tal, Alfonso? Que tal está o tempo por aí? Porque aquí estuvo un día tan bonito. Bueno, supoño que... hola, hoxe fun ao seguro, me gusta. Vostede dar o me gusta antes de nada, así me gusta. Por favor, dadelle o me gusta, que de verdad que non vos implica nada, non sabedes o que me axudades, aparte de estar mirando aquí, darlle o me gusta. A vos non vos implica nada, nin quen vos vai a cobrar nada, darlle o me gusta é unha maneira de apoiar aos que estamos aquí creando contido para vos. Entón, por favor, dadelle o like, dadelle o me gusta. Hola, desde Abegondo, moi boa tarde. Nucha, Margarita, corrige, que non son Nucha, que son Nusca. Mandedes a cambiar moito o nombre, Como che foi o paseo? Pois, Concha, foi maravilloso, porque eu non sei se é un compendio de todo o que me rodea, o sea, a naturaleza en sí, o cantiño dos paxaros, o ruído da agua escorrendo polo monte abaixo, a naturaleza en sí, e o arresendo que ofrece o musgo e as ervas e os pinos e todo, que me reconforta. Veño para a casa nova, o sea, como ir facer non sei, unha sesión de spa ou algo así, ir dar un paseo polo monte, do melloriño. Boas tardes desde Lugo, que tal, María Isabel Méndez Torres? Moi boa tarde. Son Marga de Boiro. Hola, Marga, que tal? Moi boa tarde, mi madriña. Dadelle o me gusta, porque son de 100 personas mirando e 50 me gustas. Me imagino eu que as outras 50 que ainda non lle destedes ao me gusta non é porque esteades esperando a ver se vos gusta ou non para lle dar. Supoño que entrastedes aquí porque xa me conocedes ou algo, non? Hola, Joapiña, cando semillas os girasoles? Aí me gusta, vamos a entrar en materia porque hai que contestar as preguntas da xente. E pregúntame, Mónica, en Marín, moi bo tempo, algo de vento. Aquí tamén fixo vento, pero un día moi bonito, un día precioso. Pregúntame, Mónica, cando semillo eu os girasoles, cando os semento. Mirade, se queredes ter girasoles como teño eu todo ano, porque eu teños todo ano, bueno, ahora mismo morreron os últimos e ainda non sementín outros novos. Entón, ahora mismo, claro, podo dicir que todo ano non, pero porque descoidín e non plantín. Pero se queredes ter girasoles ao largo do ano, o que tendes que facer é semillalos, o sea, sementar unha vez ao mes, porque os girasoles teñen un ciclo de vida bastante largo mentras vai crecendo todo o vegetal, e cando sale a flor, abre e morre, é como un tempo máis ben corto. Entón, se queredes ter flores de girasol frescas, bonitas, prácticamente todo o ano na horta, excusando as zonas onde fai neve, porque debaixo da neve non nacen.
Pois tendelos que sementar todos os meses, empezar xa agora, en febreiro, en marzo, en abril, en maio, en junio, en julio, en agosto, en setembro, en outubro, hasta antes das nevadas, tendes que estar sementando girasoles para ter girasoles frescos todo o ano, porque senón, claro, se só os plantades unha vez ao ano, ides a ter flores solo unha vez ao ano, e cando morran esas flores, acabáronse. Pero o girasol é bastante fuerte, home, non para conseguir unhas sementes boísimas para comer pipas, pero porque iso só pode ser no verán, pero para ter flores de girasol, tendelas que plantar todos os meses, unhas pouquiñas cada mes, 10, 15, non sei como tendes vos o voso terreno de grande, 15, 20, pero 20 cada mes, en xaneiro, en febreiro, en marzo, todas, a ver, vamos, quiero saber si las zanahorias se pueden trasplantar cuando empiezan a coger forma o tienen que quedar en el mismo sitio desde que las siembras hasta que las recoges. Meli, o ideal é que donde se sementan queden aí hasta que as recollas. Eso é o ideal, o perfecto, el no va más. Porque unha zanahoria trasplantada é unha zanahoria que está condenada, en principio, punto número 1, a criar moitas raíces alrededor. Punto número 2, ao cambiala de terra, que a raíz se torza e que a zanahoria non quede ben. O sea, que a zanahoria é mellor sementala en un sitio onde xa vayan a quedar, non vos chaledes a botar semillas, porque eu sei que son tan pequeniñas que queremos botar moitas, e isa non é... É mellor non andar a rarear siquera, o sea, botade menos sementes, e que queden aí desde que as poñedes en semente hasta que as colledes para botar na tarteira. Iso é o ideal. A zanahoria non soporta ben o trasplante. Sí que o pode soportar, pero hai que ser moi fino e moi elegante á hora de facer o trasplante. Así que non, en teoría non deberíades de trasplantalas. Vamos a quitar esta caramecha de aquí, a ver se son capaz. Ai, Dios mío. A ver, non me deixan, espera, Bueno, pois nada, non son capaz. Moi boa tarde, Lidia, hola, que tal? Moi boa tarde. Eu xa plantei as pepitas de lufa, non sei se me adiantei. Non te adiantastes, Pilar, porque depende do calor que faja na túa zona, o sea, na túa horta, porque as lufas enseguida sacan a cabexiña para arriba. Eu tamén teño plantadas 6 plantas, xa botín as sementes de 6 plantas, pero sei que ainda é algo cedo, porque ainda queda todo marzo, e no mes de marzo aínda pode facer xiadas, nevadas, granizo, chuvias a cachón, aínda pode facer moi mal tempo, pero bueno, eu xa teño sementadas 6, e despois, se non me van arriba, pois sementarei outras 6. A lufa é unha cousa que non se pode esperar moito. Vou quitar esta persona que tanto solas insiste en dar. A lufa non é unha cousa que podas esperar demasiado para plantala fora, porque senón despois o verán non lle chega para madurar, non lle dá a vida, non madura ben. Entonces non hai que esperar moito. Non é como, por exemplo, non sei, un tomate, plántalo aínda que sea en maio, en 2 meses a pode estar producindo tomates, e aínda che dá tempo a probalos. Pero unha lufa en maio, junio, julio, agosto, igual non lle dá tempo a medrar a lufa e a crecer e a secar. Así que mellor xa empezar a sementalas agora. Quero dicir, non te adiantastes moito, ten en conta cando saques as plantas do semilleiro para plantalas na terra, para facer o trasplante definitivo, que non vayas a esperar ao mellor aínda heladas na túa horta. Así que, se non, inténtalo outra vez, non hai problema. Hola, Cristian, que tal? Desde o Galiñeiro, moi boa tarde. Que tal, benvida? Eu non quitín a esta xanta, a ver, vamos a ver. Quitar todo eso. Pois non sei que pasou aquí. Podedesme escribir algo?
porque aquí esta persona creo que me petou os mensajes ao poñer tantos olas seguidos. Non pasa nada porque bloqueiña do canal, pero non sei se quedaron ben os mensajes, che. Non, debe de estar ben, debe de estar todo ben. Ou non estou moi segura. Bueno, pois eso, lufas, tema lufas, xa podedes empezar a plantalas. Acordádevos sempre que a lufa é unha planta trepadora e necesita unha alambrada para guiarse ou un parapeto onde estea colgada. A lufa non pode ir polo chan porque pudren os frutos ca humedad e non se logran, quedan podres. Non, pois algo fixen aquí que quedaron os chats como... A ver... xa me parecía a min, vale, sí. Estaban como bloqueados, así que perdón. En que fase da lúa se plantan as patacas? Mira, a luna para plantar patatas non che vai a afectar en nada, de nada, absolutamente nada, porque a patata é unha planta que non vai a grelar. Non, ti unha lechuga, se che grela, quedaste sin lechuga. E o que lle pode pasar a unha patata se a plantas cando a luna está crecendo ou cando a luna vai con forza, que vai pa luna nova, a patata o que pode facer, que é o que fan todas as plantas plantadas en luna chea, é que poda ser que creza máis a parte aérea que a parte da baixo, a raíz. Pero no caso da patata tampouco non é que importe demasiado, aínda que a patata medre moito, ten tempo despois a asentarse e a igualar o crecemento da raíz co crecemento aéreo. Non che vai a influir. Non é o mismo que plantar, por exemplo, pois un repolo, un brécolo, unha coliflor, unha lechuga, zanorias, que che poden ir a grelo antes de botar a raíz. Entonces non queremos eso. Pero en patatas, perfecto. Elena, non fagamos caso da xente que entra así a nada, a escribir por... A mí me siguen saliendo los olas. Vale, pois vamos a mirar se quitamos este, ocultamos o canal e listo, claro. Os olas siguen estando aí, pero... Perdona a miña ignorancia, pero que é a lufa. Marisa, de verdad, mira, cando me preguntes algo a min non tens que disculparte, non é ignorancia, é unha cousa que desconoces. E aquí estou eu para axudar, se podo axudar, eu axudoche. Ai, que calor teño. Vou a coller unha lufa e enseño vos o que é, porque estou segura que é de máis xente a dúda. Bueno, vou coller eso. Aquí estamos. Unha lufa é un vegetal da familia das curcubitáceas, polo cal é da mesma familia que a sandía, melón, pepino, calabaza, calabacín. Todas esas son curcubitáceas. E a lufa é da mesma familia que as curcubitáceas. A que se considera como esponja vegetal. Hai esponjas que son marítimas e que se dan no mar, que é como unha especie de coral, e despois hai a lufa terrestre, que é a lufa vegetal. O sea, a esponja vegetal natural. É un tipo de calabacín, porque a verdade é que tamén se pode comer como un calabacín. Esta está seca, esa está para preparar, pero, bueno, queríamos facer un vídeo de como se abre, como se saca daqui, como se sacan as sementes e como se prepara a esponja, se non quedo sin ela para hasta o ano que ven, entón, agora non a vou abrir. Pero é isto, é un vegetal que cando está moi maduro volvese tan fibroso e contén tanta fibra que fai isto, unha esponja vegetal. Podese utilizar como estropajo para lavar a lousa ou para limpar, para fregar, como esponja para o corpo, se estás acostumbrada a usar esponja, é isto.
Entonces, claro, o que dicía a compañeira é que si sementando as lufas, mira, esta sería unha semente da lufa, si a sementara moi cedo. A verdad é que non a sementa cedo porque, aínda que é unha curcubitácea, hai tipos de curcubitáceas, calabazas, calabasíns, pepinos, que soportan ao mellor un pouquiño máis o frío que outras. E hai outras que crecen, como teñen un crecimento máis rápido que outras. E no caso da lufa, pois é unha planta que necesita bastante tempo para madurar e ten que estar madura na planta, non é un fruto que climatérico. Climatérico significaría que madura fora da nai. Entón, hai que esperar a que madure na planta, depois hai que deixalo secar para poder conseguir a esponja. Pero, bueno, fareivos un vídeo esta semana, posiblemente, para enseñarvos como sería o proceso todo. Para enseñarvos como teño eu tamén semilladas as lufas, que tamén empezaron a sacar a súa cabeciña. Estou moi contenta porque vou a facer un vídeo moi chulo sobre a lufa. Isto está parado, que pasa? Como que pasa? Como que está parado? Mandaste un mensaje, Carmen Collazo Novoa, ás 7:15. E son exactamente as 7:15. Non está parado, o sea, tan pronto como o puxaches, aquí xa me saleu. Que opinas dos tomates inxertados? Mira, normalmente, Juan Antonio, cando se inxerta unha planta é por dous motivos. Normalmente non, é por eses dous motivos. Ti podes inxertar unha planta para facela máis fuerte, digamos, frente a certas enfermedades que poda haber en unha zona, que sean moi características desa zona por culpa da climatología que haba aí, ou para mellorar a especie. Ti podes insertar un tomate en un pé de tomate, o sea, na guía nai de un tomate máis fuerte, insertar un tomate que é un pouquiño máis débil, pero como as raíces e a salvia vai a ser desa planta nai, pois igual é máis fuerte, non? Volveno como máis resistente ao mellor a algunhas plagas. E tamén pode ser que o insertes pois para cambiar de variedade. Por exemplo, no caso dos aguacates, non? Que ti plantas unha semilla de aguacate e hasta os 15 anos podes estar sin mirar un aguacate nese árbol, aínda que o árbol mida 4 metros ou 5. E non pasa nada, o sea, que é así, porque a súa maneira de crecer é así. Entón, se queres ter aguacates, antes telo que inxertar. Tes que facer unha guía, coller unha guía nai dun aguacate que sea bo, que teña un bo pé resistente, e despois facerlle, pois, eu recomendaríache un inxerto apical, que significa cortar o tallo así como vai crecendo para arriba, e inxertar o aguacate de un aguacate, coller as pujas de un aguacate que xa estea producindo, o sea, que xa sea productivo. Entón, ese inxerto, en 2 anos ou 3, xa che está dando. No caso dos tomates, eu non o vexo tan necesario, porque temos moitísima variedade de tomates, que non é o caso, por exemplo, dos aguacates, non? Pero no caso dos tomates é unha planta que dá nese ano, o sea, ti plantas un tomate de semilla e en 4 meses xa empeza a ser productiva a planta. Non é o mismo que un aguacate que tens que esperar 14 anos. Entón, se eu do inxerto dos tomates, está ben, porque estamos probando cousas novas e quen se dedica a iso, pois, estáse ganando a vida de unha maneira totalmente lícita e admirable pola miña parte, porque está creando cousas novas e hai que probar cousas novas, pero eu non o vexo necesario no caso dos tomates. Temos moitísima variedade de tomates e hai tomates que se poden adaptar máis á climatología que tes ti, sin ter que acudir a un inxerto de tomate, porque son moito máis caros que os outros tomates e ti podes saber cal é a clase de tomate que mellor se vai a dar na túa horta para coller directamente esa variedade, sin ter que ser insertado. Pero que está ben, quero dicir, non estou en desacordo con insertar tomates. Que se é verdad, hola, é verdad
para el cuerpo se usa en algunos lugares y se llama estropajo. Saludos. Sí, claro que se usa para el cuerpo. Si normalmente usas esponja para lavarte el cuerpo, claro que se pode usar, porque é unha esponja vegetal. Esta non é plástico. E o bo que ten é que cando te cansas de usalo, ou que sea, que dura meses, meses e meses, podela botar á composteira, porque non deixa de ser un recurso, o sea, un desfeito natural, vegetal, e podelo botar á composteira porque se pode compostar. Entón, claro que sí que se usa. Hola xente nos Quiña, que tal? Hola Monse, Otero, moi boa tarde. Vou repetir a pregunta, dime Elena, moi ben feito pola túa parte, porque é imposible que vexa todas as preguntas, que por outro lado, sempre podedes mandalas á radio, ao programa de radio, á Radio Gallega, á tarde, calquera día da semana, que a min van a dar todas, entón aí quedan como jardadas e aí sí que as vou contestar. Vou repetir a pregunta, que non dá tempo a todo. Pódese sembrar as semillas do melón que compramos no súper? Elena, sí. Pero, bueno, sempre vai depender de onde veña ese melón. Eu quero pensar que o melón que compras, que é un melón normal, que o compras que é, polo menos, deste país, que non veñen os melóns de fora, quero pensar que non está manipulado genéticamente para que as semillas non prosperen. Porque, ollo, por exemplo, ti compras hai sandías que están manipuladas genéticamente para non ter semillas, uvas, que tampouco, entón, pois, no caso de, imagínate, colles unha sandía que xa venderon por sandía ou melón sin semillas, non sei, creo que nunca o vin, pero sandía sin pepitas. Non é natural, o sea, iso está manipulado. Entón, ti abres esa sandía, e por casualidade pois apareceron unhas semillas aí, que tampouco non é como para enfadarse co que xa vendeu, nin nada, pero bueno, esas semillas posiblemente non nasa nada delas porque están manipuladas genéticamente para non haberen nasido. Que naseran non quere dicir nada, pero posiblemente non vayan arriba. No caso do melón, sempre podes semillalas. E o melón, ademais, mira, si telas que deixar secar un pouquiño, porque é que o melón estea ben maduro, porque o que pode pasar con ese melón que compras é que non estivera ben maduro cando quitaron da planta, que ti o comas como algo verde aínda, e se o melón está verde, as semillas van a ser un pouquiño inmaduras, o sea, que a súa carne de dentro das semillas, de dentro das semillas, que son como pipas. Cando comes unha pipa, o de dentro ten que estar ben formado, o sea, ser un fruto maduro, un fruto dentro da fruta. E o melón poderíalle pasar o mismo. E pode pasar que sexa tan verde o melón que as pepitas estean inmaduras e que non che nasan. Pero por poder semillalas, pódelas semillar. E pode sacar unhas plantas fabulosas. Buenas tardes desde Redondela. Hola, Tere, que tal? Boa tarde desde Salceda de Caselas, non? Me imagino. Tiramillas. Tiramillas! Justo o teu nome, Tiramillas. As sandías, sin embargo, mellor enxertadas. Non ten por qué. O mismo a sandía pasa exactamente igual que o dos tomates. Non vexo a necesidade. Porque, si, por exemplo, ti imagínate, si na túa horta che suelen coller as sandías o idio, porque é unha das enfermedades que máis poden coller, por exemplo, ou algún tipo de mildio ou botritis, que tamén é moi característico, porque as tes moi xuntas, porque non as podastes, porque hai moita humedad e hai calor nesa zona, é propenso a coller hongos, a insertada vai che coller hongos igual. Entón, pois, hai como uns tips, unhas normas a seguir para evitar no máximo posible todos os hongos da horta. Vir van a vir, pero hai maneiras de intentar evitalos. Entón, se os intentamos evitar, non necesitamos que a sandía sea insertada. Ni nos vai a dar millores frutos a insertada que unha sin insertar.
si coidas ben da terra, se a terra está ben fertilizada, se nunca lle falta agua, se ten un drenaje bo, e se ten por onde expandirse libremente, unha sandía das normales pode che dar tantas sandías ou máis e de tan boa calidad ou mellor que unha inxertada. Todo vai a depender como as coides. Ola, Nusca, pódense plantar os allos en lúa nova? A ver, por plantar os allos en lúa nova non vas a facer nada malo, mellor é na menguante polo motivo de que che digo que con lúa nova ou crecendo vai a botar como moi rápido para arriba o peteiro, vai a sacar o gomo, o germen, moi rápido para arriba e non vai a facer tan rápido as raíces, pero bueno, no caso do allo tampouco non é tan importante, o allo vai a botar na terra 8 ou 9 meses. Pero o que pasa é que vexo que, sabes que pasa, Dolores, que agora para plantar allos igual vas un pouco tarde, os allos xa deberían de estar crecidos e nacidos. Isto non quere dicir que non o intentes, ti intento, pero ten en conta que os allos vanche a botar na terra un mínimo de 7 meses, dependendo do tipo do allo, máis como vai a túa terra, como teñas o riego, como lle vai a de ben, digamos, non? Entón, teno en conta, porque se che poden solapar con querer plantar despois tomates, pimentos, berenjenas, lechuga, as cousas que plantes na primavera, sabes? Eu sei que agora ainda estamos en febreiro, pero é que eu penso que sea un pouquiño tarde. De todos os xeitos, vouche contar unha cousa. Si plantas agora os allos en febreiro e che vai ben, agradeceríache que mo dixeras, porque é que eu sempre os plantín en noviembre ou en diciembre, quero dicir, todo máis en xaneiro, non, noviembre ou diciembre, que é para min o mes perfecto para plantar os allos. Nunca se me dou por plantalos fora dese tempo, entón tampouco non sei como vai o cultivo así, sabes? O que non pode ser é que se che bote encima o inverno, porque cas chuvias o bulbo non lle vai ir ben, o allo hai no que recoller cando está a terra moi seca, que é como mellor se desarrolla o bulbo na terra seca, por iso se planta no inverno, para que desarrolle a parte de arriba, desarrolle as raíces, e depois, cando acaba a primavera, xa poden empezar a desarrollar o bulbo en terra seca, por iso se plantan no inverno, ou máis ben a finales de inverno. Ola, casi non llego. Chegastes, Alicia Fariña, moi benvida. Lúa nova. Podo sementar as xudías en boiro? Marga, é moi temprano. Para as xudías, o meu consello, ti podes sementar cando queiras, pero mira, unha semente de xudías, de lentellas, de fabas, de calquera tipo de leguminosa, digamos, destas de bran, tan pronto como a pos na terra, en 4 ou 5 días, si ten sol, caloriño e humedad, en 5 días xa está botando para arriba, sabes, o primeiro pescozo para empezar xa a salir. Despois bota que as dúas primeiras follas, co que son os cotiledóns, que non son as follas verdadeiras da planta, vai a botar aínda un tempo como estancada, non 20 días ao mellor, pero despois de que empeza a botar o brote para arriba, é moi rápida, a xudía é moi rápida crecendo. Entón, claro, date conta que ao mellor en marzo e abril, que aínda poden vir fríos, neves, chubascos, granizados, aínda pode haber moito frío e podeche destrozar a planta, porque as xudías non soportan ben o frío. Entón, eu penso que é un pouquiño cedo. Eu as xudías suelo plantalas con dicirche que estou me referindo ás altas, as xudías de mata alta, as que son de enrollar, pois ven a finales de marzo ou abril. E dalle tempo de sobra, porque como o que queren é caloriño e luz de sol, a tempo bastante a finales de marzo. Agora, as xudías que son de mata baixa, eu plantoas varias veces durante o ano, o sea, empezo en marzo, máis ou menos finales de marzo, e cando vexo que a planta, porque esa sí que é unha vez que acabou de botar esas flores, a planta xa vai a menos e morre. Ten todo máis un ciclo de vida de 3 meses, dándoche fruta. Depois, as que das son pequeniñas ou tal. Vale a pena volvelas a plantar
E se non queres quedar sin elas, como os girasoles, plántalas en marzo, plantas en abril e plantas en maio e aínda en junio tamén, e en julio tamén. As que son de mata baixa, dame igual que sean xudías redondas, planas, amarillas, lilas, violetas, verdes, todo tipo de xudía de mata baixa ten un ciclo de vida máis corto que a de mata alta, porque a de mata alta deixa de darche, digamos, desde a parte de abaixo, pero sigue dando na punta, sigue botando flores e sigue sendo productiva na parte máis alta. Entonces, tela producindo mentras teña bo tempo e mentras non lle dé ningunha peste. Pero as de mata baixa non funcionan así. Crecen da altura de 50, 60 centímetros, 70, todo máis, e dan aquela productividade, depois van a menos. Entón, se solo plantas, planta menos, se solo plantas 4 plantas, chéganche de sobra, porque para eses 2 meses vas a ter comida unha vez á semana, quero dicir, xudías para comeres unha vez á semana, e despois, para o seguinte mes que plantas máis, pois xa tes as novas. E ese sitio só podes arrancar e podes plantar outra cousa ali. Entón, eso, para as xudías deixamos. Non sei, mandeiche unha pregunta, pero creo que era largo e non debeu salir. Non, Monse, non, por largo salen igual. Así que, mira, se ves que tal, copia, pega e volve a mandar, ou volve a escribir e se un pouquiño máis escueta, ou járdama e mándama para a radio, que ali mandanma seguro. E vou a contestar segurísimo, mima que tantas. Pois mira, Nusca, empecé a plantar os allos fai 5 anos. E case no mes de marzo teño allos para repartir aos veciños. Vivo cerca de Negreira, na Baña. Claro, pois, mira, aquí Dolores xa temos a experiencia de que Dolores plantos en marzo, ou sea, na primavera, e vaille ben. Marzo, abril, maio, junio, julio, agosto, setiembre, outubro, pero non chove na túa terra, non en outubro e noviembre, ou cando recolles os allos lá. Porque ao millor, pois danse mellor no verán, e estaba o mundo enjañado, quero dicir, porque en todos os sitios se plantan no inverno, ou a finales de inverno. Se queres un boalleiro, planto en xaneiro, se queres, non, por San Xulián, bueno, todos os refráns que sei son de plantar os allos en noviembre, en diciembre, en xaneiro. Pero, bueno, xa temos aquí unha persona que nos di que en marzo a ela vaille ben. Pasa a lista dos dedos, dinos Nieves Álvarez, porque son de 200 personas e non lle destedes ao me gusta todas. O sea, porfa, dadelle ao me gusta, porque axuda moitísimo ao canal. E vos non gastades nada, de verdad, non gastades carzos. Así que, porfa, dadelle. Ok, para xudías, os chícharos estou a tempo e aproveito, estou interesada nos teus cursos, a través do teléfono podo contactar. Marga, de onde eres, Marga? Díxome de onde era, non? De Boiro, creo. Bueno, sí, creo que me dixo que era de Boiro. Dou cursos, Marga, en Abanqueiro e dou cursos tamén en Santiago. E agora, pois, posiblemente abra 2 cursos máis tamén así por aquí, que, bueno, confirmareinos cando estea todo atado, para non botar agora así campanas al vuelo, e que depois non sea que non salan ou así. Pero sí que vou a facer outros 2 cursos na Rocha. Eres da Rocha? Non, que me dixo? Na Rocha, iso, en Santiago non, na Rocha. Que bueno, que eres de Escarabote, joder, pois, mira, cadrache super ben en Abanqueiro, se queres vir a Abanqueiro. En Abanqueiro é os martes, de 4:30 a 6, así que achégaste por ali, por Abanqueiro, pola Casa da Cultura de Abanqueiro, non ten pérdida, pa diante, ali, xa está. E se non falasme despois por Facebook ou así, por privado, ou non por privado, por onde queiras, e xa che conto os horarios e todo eso. Se a Candelaria chora, o inverno vai fora, se a Candelaria río, o inverno está por vir. Mira, o que di María. Hoxe, María Dolores Souto Buño, gracias por recordarme, home, porque iba a facer un vídeo fíxeno, non me saleu ben, e depois tuve con outras cousas. Quería facer un vídeo sobre o da Candelaria.
Hoxe é 2 de febreiro, é o día da Candeloria. E dice que este día é o día do casamento dos paxariños. É o día no que os paxariños buscan parella para empezar a facer os seus siniños e para poñer ovos e para ter familia de paxariños. Bueno, pois dice que é o día que se casan os paxariños. E hai un refrán, como di María Dolores aquí, que di, se a Candeloria chora, medio inverno vai fora, o sea, que quedou outro medio. E se a Candelaria ri, o sea, se non chove, canta o sol, medio inverno está por vir. O sea, dá igual como te poñas, porque o día da Candelaria este é o día que este, sempre queda medio inverno aínda por vir. Porque ese refrán, aquí temoslle outro xeito de rematalo, non acaba aí. Miña nai sempre me conta así. Como é? O día da Candeloria, se a Candeloria chora, medio inverno vai fora. E se a Candeloria ri, medio inverno está por vir. O sea, que chova, que non chova, aínda quedan 30 días de mala xorna. Xorna é, pois eso, jornada, o sea, que quedan 30 días de mal tempo. En maio, o sea, en marzo, aínda vella queima o tallo, anque sexa de carballo. Iso quere dicir que aínda veñen fríos polas noites, chuvias nevadas e moi mal tempo. Así que dá igual como se poña, porque vai a chover aínda en marzo, aínda nos quedan 30 días de inverno, aínda que nos parece que na Candeloria quentou o sol e vai a vir o bo tempo. Entonces, non. Gracias, María Dolores. De nada, non sei polo que... Tantos días pasan de xaneiro, tantos allos perdo o alleiro. Iso, o que di Anacleta é outro dos refráns que eu tamén sei. O sea, quere dicir que cantos máis días pasan do ano novo, quedaste sin allos. Os que son allos máis pequenos, máis cativos ou tal. Pois eu pensei que os paxariños se casaban o día de San José. Non, Susa Rilo, cásanse na Candeloria. O sea, que podelo buscar en internet, non é que aquí sea así, en Lugo sea de unha maneira diferente ou tal. O día da Candeloria cásanse os paxariños. San José, non sei cando é San José, San Juan? San Juan é non? San José, en xaneiro, 1 de xaneiro é San José. Que va, home, que é cando os paxariños empezan a facer os siniños, que é cando empeza a vir o tempo á boa. Entón, pois eso, é a Candeloria. Se a Candelaria ven a rir, o inverno xa está por vir. É que está por vir. O refrán realmente... A ver, ya te lo mandé, vuelvo a repetir. Voy a contestar a esta muller, pues vai me mandar a pacotilla. Levantaron las patatas las gallinas y tienen raíz, las volví a tapar. Irá arriba. No te quepa duda de que sí, de que van a ir arriba. A patata é un cultivo que é moi fuerte, moi resistente. Aínda que as galiñas xa anduveran nelas, ti volvelas a enterrar e elas así buscarán a vida para sacar o tallo para arriba e sacar a planta. O sea, chelo, non che quepa duda de que esas patatas van a ir arriba. Ti cúbreas para que o inverno que queda por vir, aínda por moito que diga a Candeloria, o inverno que queda por vir que non as queime, ou unha xeada que non chas queime, ou que veña un día de granizada e que chas rompa, que chas destroce. Entón, poderías cubrilas con unha malla térmica de cultivos, que vos teño que falar dela, porque é que é moi boa. É unha maneira de que podades plantar todo o inverno, o sea, a excusa de que aquí fai moito frío, a non ser que me dixades que fai neve a 10 centímetros como mínimo durante 15 días, esta malla térmica vale vos para plantar no inverno. Pero aí vos de falar dele, Hola, Nusca, son a nena. ¡Ah, que guai! Hola, que tal? Moi boa tarde. Son a nena do directo do outro día. Escoiteite o outro día na Radio Galega. ¡Ah, que guai! Xa comprei algunhas sementes de prixel para sementar máis adiante. Que genial, pero recordo que non te chamaba Rosa, que Rosa era o teléfono de, non sei, de túa nai, túa tía ou túa abuela ou quen sexa. Entón, volvesme a escribir e posmo o teu nombre. Madre mía, que quedaron aquí un montón de mensajes. En zonas os allos póñense polo San Martiño, 11 de noviembre. O que dixo eu, noviembre, diciembre,
xaneiro. Moi boa tarde, Pilar Casas, que acaba de chegar. Tu live nos sirve. Sandy, a ver, aquí hai unha persona que se chama Sandy Anaya. De verdad, Sandy, si mi live nos sirve, ¿qué haces aquí perdiendo el tiempo? Hai que estar ben aburrida para estar en un vivo, en un directo que non che gusta, que non che sirve, e perder o tempo miña filla escribindo. Non sabes, debes de ser moi noviña, pero ti non sabes o corta que é a vida, Sandy, como para perder o tempo con algo que non che interesa e que non che gusta. Vaite, Sandy, vaite buscar, non sei, cousas de maquillaje ou algo así, que vexas que che enche a túa vida e non perdas o tempo escribindo para dicir que non che gusta algo, home. Non che íbamos a botar de menos, quero dicir, o teu comentario foi totalmente innecesario. Non aprendemos nada, así que pa tu casa, vaite buscar outro live. E que dende logo. Ola, Nouska, que che parece a altura de 60 centímetros dos bancales? Paréceme que é mellor que os bancales que facedes de rasillón, que suelen ser, non sei, 15 ou 20, que me parecen supercortos. Fanse cómodos á hora de dibujar e facer unha selección da túa horta, pero sigue habendo moito contacto co chan, non? Entonces, a mí gústame moito máis altos, porque canto máis altos, para min, moito máis produtivos, porque a terra que tes aí tela da túa man, non vai haber contaminación co chan no que estás, non hai encharcamentos nunca de agua, por moito que chova. Entón, a 60 centímetros. Pois mira, se é un pouquiño máis de medio metro, quero dicir, xa son así, está genial. Eu algúns teños tamén así de por aí, de 50 ou 60 centímetros, para poder plantar as cousas que son moi altas, como os tomates, como as xudías, por exemplo, ou algo así, porque senón terías que coller unha escaleira. Pero... Por exemplo, para plantar cousas que son máis cortas, como repolos, as lechugas, as zanorias, as xudías de mata baixa, as berenjenas, son máis cómodos se teñen polo menos 1 metro de alto. Son comodísimos, iso é unha pasada. Se os fixestes de bloque, sempre tes tempo, ainda que seja outro ano, a ir poñendo, pois, como máis bloques, poñendo máis alto. Pero 60 pareceme unha boa opción, mellor que a de 15, 20 do rasillón, que iso sí que me parece pouquiño. Esa é a miña Nousquiña, ole, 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 aí, Susa. Non sei polo que o di, pero a min, cando me aplauden así, pois eu que sei, tamén me veño arriba. Susa, como é das de sempre aquí, que sempre está por aquí, a apoiar muchísimo, pois... Gracias, non sei por qué, pero gracias. Hola, Nouska, acabo de ver el vídeo de cómo preparar los bancales y abonarlos, moi bueno. Ai, moitísimas gracias, Isabel, a verdad que o fixen hoxe pola mañán, cando cheguín do meu paseo matutino polo monte cos meus cansiños, fun gravar o vídeo, porque como está mal tempo, eu, a verdad, non teño un chisme deses de altavoz para recoller mellor o sonido da miña voz. Os días que fai vento tampouco podo gravar moito. A verdade que cumprín 2, non vayades a pensar que, mira para ela, que pois podía comprar un micrófono. Sí que podía, pero só cumprín 2 e os 2 non valían para nada. E un deles garantizáronmo e non foi barato, garantizáronmo e perdía sonido, non me podía apenas mover, un nada que me movía, facía... perdín tempo e perdín vídeos que gravín que tiñan tan mal sonido que tuven que tirar con eles. Así que intentarei que daqui para diante haga máis vídeos da horta enseñándovos como eu vou levando a miña horta avante. Eu xa mañán gravín un vídeo de mima, que interesante me parece esta pregunta, vou na anclar aquí, a de Susa A. Un vídeo de, porque me preguntou alguén
cando empezar, con canta antelación, empezar a preparar a terra de cultivo para os cultivos de primavera. E claro, como todo depende de con que abones ou con que fertilices ou con que... Digo eu, é necesario facer un vídeo. E ese é o vídeo que tendes hoxe no meu canal. Cando acabedes co directo, marchades a mirar o vídeo de como preparar a terra. Como a preparo eu, non como hai que preparala. Eu non vos digo como hai que preparala, eu digo vos como a fago eu, dándovos todos os consellos posibles e pídovos, porfa, que calquera dúda que quede, que me escribades, porque de momento podo con vos, podo aínda ler os comentarios todos, e se me parece interesante de responder, vou a respondelo porque me gusta responder preguntas, porque sei que vai a ser a dúda de outras persoas, se son mensajes de agradecemento, pois mandareivos un corazoncito con un gracias, máis que nada porque non podo enredar tanto tempo a dar as gracias como eu quixera, non? Con tempo e con tal, porque son moitos mensajes. Pregúntame, Susan, que me parece moi interesante, cada canto tempo hai que rotar os cultivos, non? Bueno, pois vai a depender do que suelas cultivar. Ti imagínate, para empezar, para rotar os cultivos estaría moi interesante que conoceras as familias de plantas, porque isto facilitache moitísimo, se queredes un día fago un vídeo das familias das plantas, aínda que creo que só teño en algún vídeo. Especial, o sea, particularmente no vídeo que fixen de asociación de cultivos. Creo que falo das familias das plantas, porque unha vez que conoces as familias das plantas, pódelas como agrupar e xa non tes que saber, aquí tuve tomates, podo plantar pimentos para o ano? Ou non? Que é o que se pode rotar, sabes? Facilita moito o traballo. Entonces, cada canto hai que rotar. Ti imagínate, hai plantas que necesitan un aporte extra grandísimo de nutrientes, porque son como máis exigentes á hora de nutrirse. Non é o mismo plantar unha lechuga, que sabedes que unha lechuga é deste tamaño, solo bota follas, crece en 2 meses, 3 meses, 4 meses, todo máis, dependendo do tipo de lechuga, pero as súas raíces son moi pequeniñas, ocupan pouco espacio, quero dicir, se o pensades un pouco, se é unha planta que vos vedes que non ten requerimentos de nutrientes exagerados, non? Que non lle fai falta moito nutriente. Pero, sin embargo, se pensades, por exemplo, en unha planta de tomates, vos plantades unha planta de tomates e a duración da planta de tomate desde que empeza a botar flores, digamos, non? Que quere empezar a ser productiva hasta o final do ciclo de produción, que non é que se lle acabe o ciclo de produción, máis ben acábase o bo tempo para que poda ter frutos e que lle maduren, non? Cando chega o otoño xa, ou principios de inverno, depende. Esa planta, en 5 meses ou 6 meses, todo máis, ten que apurar moitísimo a crecer, a facer a fotosíntesis, a botar follas, a botar os temidos chupóns, a botar fruto, a crecer eses frutos e a maduralos. E unha planta de tomate pode botar moitos kilos de fruto. Entón, xa por sentido común e por como expande as súas raíces, que vos dadevos conta que unha planta de tomate, pensade nunha raíz dunha lechuga. Como é unha raíz dunha lechuga? Pois non é nada. Agora pensade como é a raíz dun tomate, que se expande e ainda encima fai todo alrededor como se fora unha alfombra como de fibra de coco. O sea, que bota moitas raíces. Donde está a planta do tomate, pouco máis pode nacer. Entón, vos, por sentido común, a planta xa nos di que é unha planta que require moitísimos nutrientes, moitísimos, en moita cantidad. De feito, hai que volver a fertilizar cando a planta está empezando a cuajar as flores e os frutos, que necesita un aporte extra, porque crece moito, e dá kilos e kilos de fruta, e a materia non sale da nada, o sea, non se crea da nada, transforma os nutrientes do chan e a energía do sol a través da agua do rego, transfórmase en frutos, pero non salen da nada. O sea, necesitan un aporte extra de abonado, de fertilizante. Entón, por pensar en eso, ti imagínate
plantas un tomate, non? Xa sabemos que o tomate necesita moitísima fertilización. Podes plantar un pimento para o ano, por rotar cultivos, pero que un pimento pasa exactamente o mismo que un tomate, porque un pimento na súa vida útil, que son 6 meses, pode dar, pero centos, se é un pimento tipo padrón, tipo arnoia, tipo italiano, pode dar moitísimos frutos. Se é tipo morrón, poden salir quilos e quilos de pimentos así de grandes de unha mesma planta. Entón, sabemos que a planta do pimento tamén necesita tantos nutrientes como un tomate. E iso, mira como se relaciona. Relaciónanse porque son da mesma planta das familias, o sea, son da familia das solanáceas. Por iso vos digo que é moi importante, se queredes aprender a asociar ou a rotar cultivos, deberíades de empezar, así, a vosa primeira lesión debería de ser cales son as familias das plantas e que familias hai dentro de cada planta, porque xa vos facilitaría moitísimo traballo. Entón, pensando isto que vos acabo de dicir, é que, bueno, a lesión podía ser, non sei, como de, non sei, unhas 15 horas seguidas, pero, según o que vos acabo de dicir, que poderíades plantar despois de un tomate para rotar o cultivo, non? Un pimento ou unha lechuga? Pois unha lechuga, por sentido común, a lechuga necesita menos fertilizantes. E mentras está vivindo a lechuga en ese sitio, a terra pode dar como tempo a volver a recuperarse. Se a volves a fertilizar, é como un letargo, como un descanso para esa terra. Porque se lle plantas outra planta que é moi exigente, pois síguela como desgastando. E así, deixámola como descansar con unha lechugiñas. Pois plantamos unhas lechugas e deixamos que descanse a terra. É que non me dá tempo. Que hora é? Ainda son menos 10, sí que me dá tempo. Sí que mande mensajes, madre mía. Ola, eu plantei os allos en decembro e naceron ben, pero agora teñen as follas secas e con rayas amarelas. É que pode deberse. Mira, Susana, en este caso, normalmente sempre vos digo, sin ver a foto non sei do que me estades falando, porque teño imaginación, pero ás veces é complicado. En este caso, o que me di Susa Pérez, estou tan segurísima, pero tan segurísima do problema que ten, que vou a responder sin lugar a dudas, o sea, pero 100%. Susa, plantaste os allos, en decembre empezaron a salir, teñen unhas follas así de grandes, e o que che colleron foi rolla, escrito con Y. En algún vídeo falo da rolla, pero non teño un vídeo específico que teño que facer falando da rolla, porque é un tipo de hongo, o sea, é unha enfermedad provocada por un hongo. E a rolla, hai diferentes tipos de rolla. A rolla de folla, a rolla rallada, que é a deste caso a rolla rallada porque son unhas rayiñas con uns puntiños amarillos ou anaranxados que manchan. Ti vas de pasar o dedo e quedache como manchado no dedo. Indiscutiblemente, eso é rolla. Por que pasou? Pasou pasou porque se tuveste rolla aí o ano pasado. O sea, se tuveste que ter algún cultivo que tiña rolla. É moi difícil que teñas rolla por primeira vez na horta e que che acabe con un tallo de allos plantados de diciembre. Que va un mes e pico. Xa tiñas que ter rolla na horta. Que pasa ca rolla? Que se non a tratas, o que fan as esporas desa enfermedade, dese hongo, é que cando son os meses que non lle vai ben, inverna como un oso, deítase a dormir, descansa, e cando as condicións climatológicas lle son as axeitadas, volve como a despertar, sale do seu letargo e volve a atacar as plantas. E cales son esas condicións óptimas para que a rolla se desarrolle, valga a redundancia de elles? Pois é que haga unha humedad relativa alta, un 80, un 90% de humedad ambiental, que, bueno, dáse moito máis do que pensamos, cando pensamos un 90% de humedad, non é que teña que estar chovendo, a humedad pode estar flotando porque hai unhas baixas presións ou porque hai
unha niebla ou unhas nubes que non deixan que haga aireación e quedase como estancada a humedad e queda aí como se fora nun invernadero, por exemplo, ou nun baño turco, non? Que hai como a humedad que non pode salir por ningún lado e queda aí. E o seguinte que lle fai falta á rolla para desarrollarse é unha temperatura por riba dos 13 grados. Entonces, estou segura, Susana, que na túa horta douse esas dúas condicións e colleronche rolla. Si aínda non están como demasiado amarillas, aínda podes intentar salvalas. Olvídate xa de botarlle nada natural, digamos, poderíache recomendar pois un purín de ortigas ou un purín de cola de cabalo, pero xa non é o caso. Xa ningún tratamento, digamos, caseiro che vai a resultar efectivo nunha enfermedade que xa está avanzada. Pero podes intentar solucionalo indo a buscar un químico, o sea, un tratamento químico, pero, ollo, aténdeme ben, que poña no paquete que rolla, que non sea un fungicida, porque che van a vender un fungicida. Ti vai á tienda que vayas normalmente e pídelle un fungicida para a rolla. Si no paquete pon, leo ali na tienda, leva as gafas e leo ali na tienda. Si no paquete pon que é fungicida de amplio espectro, ponche como 2 ou 3 tipos de hongos, os que tal, e non especifica que é para rolla, non o leves porque non che vai facer nada. A rolla é moi persistente, é moi mala de quitar. O sea, que si non pon no que che queren vender, podenche vender en polvo ou en líquido, que hai así en botelliñas, un que é bastante bo, que eu sei que é bo, e que é que en líquido para botar en agua e botarlo. Si non pon contra rolla, escríbese con Y, non o leves, que poña especificamente contra a rolla. E vouche dicir que como non lle botes, os allos non che van arriba, porque a rolla seca todo. A rolla unha vez instalada, como non a frenes, que non sei se estás a tempo ou non de frenala, se te van, sécanse hasta tal punto que non chegan a facer bulbo, non che van a medrar. Así que vai poñendo. Os pementos do ano pasado que están cheos de flores hai que sacarllas. Non, Susa, de Mallorca, nin se che ocurre, eu sigo comendo. Eu aínda hoxe fixen un guiso e botinlle os pimentos que tin ás plantas de pimentos. Os meus eran deses que non pican, porque o problema que teñen os pimentos cando está tan avanzados ao inverno é que posiblemente piquen, pero se son dos que non pican ou son dos italianos e che siguen botando pimentos, as plantas dos pimentos están predispostos genéticamente para producir varios anos continuos sin arrancar a planta, o sea, non quitando a semilla e volvendo a plantar a planta, senón o que che digo que seguir dando ano tras ano, pero do que non te podes olvidar, Susa de Mallorca, é de fertilizalos outra vez, porque, como dixo, é unha planta perteneciente á familia das solanáceas e necesita extra de fertilización, porque traballa moito, sigue dando frutos. Imagínate que non ten descanso ningún. Desde que a plantaste se está dando frutos, máis ou menos, pero fruto, con flores. Así que acórdate de fertilizalas. Si tes, por exemplo, humus de lombriz, xa sería genial. Se non, pois con calquera outro fertilizante que podas botarlle. E vanche a seguir dando pimentos. Poden quedar dun ano para outro, sin problema. Nusca, o meu nome é Lucía. É verdade que a nosa pequena horteleira, vouche chamar pequena horteleira, era Lucía. Normalmente, cando che escriba por esta conta, vou ser eu. Ao final, vou plantar puerros, cebolas e rabanitos. Perfecto. E algunha lechuga. Perfecto. Paréceme genial. Mandareiche algunha foto cando plante. Por favor, mándame fotos cando plantes. Aquí non se poden mandar fotos. Deixademe quitar a este de aquí. Ala.
mándamas por Facebook ou por Insta ou así, que sí que me podes mandar fotos en calquera vídeo, non ten por que ser exactamente un vídeo que fale de no que queiras, mandas unha foto. Estarei encantada, Lucía, de verdad, de ver a túa primeira nova horta. Teño os favóns brotando, voi ben, teño os favóns brotando, voi ben, porque os favóns necesitan tempo frío, non? Si, a ver, os favóns non é que necesiten tempo frío para brotar, como a mellor é o caso dos allos, que brotan mellor con frío, non? Pero o que máis lle afecta aos favóns é que os seus brotes son moi atraentes de pulgóns e vanche a coller moitísimo pulgón. Si é durante o inverno, o pulgón xa sabedes que durante o inverno non se reproduce tan ben. Pero si a finales de primavera xa van a atacarlle moitísimo. Por iso os favóns se dan mellor no inverno. Eu sempre os planto tamén no inverno, por San Simón, o sea, alá en setembro, outubro, noviembre, é cando eu planto xa os favóns, así que, pois, vanche ben. Porque os meus tamén, mira, este ano plantándoos, igual que todos os anos, vanme como máis lentos. Teño as plantas como de 50 centímetros ou así, pero outros anos xa estaban como máis estirados, e xa con algunhas flores, algún pequeno fruto. Pero, bueno, este ano vanme algo máis lentos. Non importa, non temos presa. Con que podamos comer un par de veces das plantas que plantemos, eu xa me dou por satisfeita. É poder guardar as sementes para o ano que ven. E do resto, pois mira, xa haberá outras comidas. Teño a horta en plena produción. Se ides mirar o vídeo que subín hoxe, aparte deste ou outro vídeo que subín hoxe, veredes que teño horta, pois está de hoxe a mañán, ese vídeo está feito de hoxe a mañán, así que saberedes que teño, pois eso, as selgas, lechugas, puerros, zanorias, non sei, teño a horta produtiva, así que nada. Hasta o xoves na radio Celi de Extremadura, moitísimas gracias. Cando os plantaches os favóns en noviembre, media hora máis tarde estaría ben. De cambiar o directo, dis, Cris, pois ao mellor non che falta razón, porque non sei, pero bueno, terei que facer unha encuesta, non vou a facer o cambio así de repente. Farei unha encuesta. Nuska, sempre é un placer estar en directo contigo, para min é un placer que esteades aquí comigo, por suposto, en esta gran comunidade. Moitos bicos para todos, para todas, feliz semana. Eu secundo a Alicia Fariña, estou encantada de estar aquí e que teñades unha moi boa semana. Vive en Ámsterdam. Mira, Raquel vive en Ámsterdam. Que guai. E que os teus vídeos fanme sentir máis cerquiña da terriña. Que guai. Podes me dar ideas para plantar algo pequeno en maceta que necesite pouca luz. Raquel, si buscas Radio Gallega, programa á tarde, teléfono, vaiche salir o teléfono, senón, bueno, en moitos vídeos poño o teléfono, e mándame esa pregunta á radio, que así contestareixa, que depois sempre poño o vídeo da miña intervención na radio, sempre vos la poño aquí no meu canal, así que nada, moi boa semana, miña querida xentiña, que teñades unha boa semana, nada, vémonos por aquí para domingo que ven. Esta semana prometo facervos o vídeo da lufa, enseñándovos todo o que pode enseñarvos de como quitala, como secala, como facer o estropajo e como plantala, e logo despois xa máis pa diante enseñareivos a planta, que xa enseñei máis veces en máis vídeos, pero bueno, eu volvo a enseñar, que non hai problema. Así que moi boa noite, profe, non damos feito a ver os teus vídeos. Ten razón, Xavier ten razón, pero bueno, é un moi bo alumno tamén, mándolle un bico moi grande, Xavier, un bico, hasta os xoves, e ao resto da xentiña, pois nada, vémonos por aquí domingo que ven. Deica.